A Axencia de Doazón de Órganos e Sangue, ADOS, presentou hoxe en Noia a campaña Lazos de Vida, que está a desenvolver coa Asociación Cultural e Deportiva Senda 21, que desenvolve a súa actividade na Bisbarra do Barbanza. A presentación desta iniciativa tivo lugar nunha rolda de prensa desenvolvida no Concello de Noia, contou coa presenza da representante de ADOS Ángeles Pazos, parte da directiva de Senda 21. O presidente de Asotrame, Mario Álvarez, e os concelleiros de Noia, Laura Salgado e Julio Bustelo. A campaña consta dunha charla sobre doazóns e unha ruta solidaria. O 13 de outubro Noia acolle a quinta andaina da Ría das Estrelas organizada por Senda 21 e que desta volta se torna nunha andaina solidaria baixo o lema Lazos de Vida en colaboración co Concello de Noia e a Axencia de Doazón de Órganos e Sangue ADOS. Un evento solidario coa Asociación Galega de Transplantados de Médula Ósea, Asotrame, e para o que xa están abertas as inscripcións na web galitimin.com no Concello de Noia ou no teléfono 981-84-2100. O Salón de Plenos do Concello Noiés acolleu esta mañá a presentación da campaña, que inclui unha charla informativa o día 12 ás 8 no Casino de Noia. Ben, esta ruta é unha iniciativa solidaria a prol da Asociación de Transplantados de Médula Ósea, que terá lugar o próximo domingo, día 13 de outubro, e conta con dúas rutas alternativas, unha ruta corta de 10 km e unha ruta larga de 25. O seu obxectivo principal é a solidaridade e a sensibilización da sociedade ante a importancia que teñen os doadores e doadoras para o noso sistema público de saúde. Dende o Concello de Noia, invitamos a todos os veciños e veciñas a participar nesta campaña. Agradecemos ás organizacións aquí representadas a súa iniciativa e a súa implicación e convidamos a toda a sociedade galega a participación nos distintos programas de doación, tanto de sangue como de órganos, como de médula ósea, etc., tan importantes para a nosa sanidade. A campaña Lazos de Vida abriráse o sábado 12 de outubro ás 8 cunha charla informativa impartida por responsables de ADOS no Casino. Unha sesión coa que tentarán dar a coñecer a importancia que teñen os doadores e doadoras do sistema de saúde e incentivar a participación da cidadanía nos distintos programas de doazón, sangue, órganos ou médula ósea. Teremos unha charla específica sobre dous tipos de doazón moi relacionados a doazón de sangue e a doazón de médula ósea, na que todas as persoas que o desexen van a ser informadas de primeira man por persoas, por técnicos de ADOS, a Axencia de Doazón, e poderán formular todas as preguntas e as dúbidas que teñan relacionadas coa doazón, porque este tipo de campañas son moi importantes para sensibilizar. Moitas veces desplazamos a uns unidades móviles cun obxectivo cuantitativo, que é o de acadar entre 400 e 500 doazóns de sangue para que os hospitais galegos podan levar a cabo o seu labor asistencial. Pero o máis importante é unha sensibilización e a creación dunha cultura solidaria que se xa proclive, o sexto da doazón, tanto da doazón de sangue como de médula como de órganos. É dicir, todos os tipos de doazón están absolutamente relacionados porque, por exemplo, unha intervención cirúrxica de transplante non pode ser levada a cabo sen a doazón dese órgano, non? A presidenta de Senda 21, Manoli Filgueira, apuntou que se van realizar dúas rutas, a primeira de 25 km máis exixente deportiva e unha segunda de 10 km máis relaxada para que poida participar un público máis amplo. Neste sentido, salientou co obxectivo de superar os 300 participantes. E concienciar, eso aparte do que se organice como rutas solidarias de 25 e de 10 km, que en plan deportivo, de paseo, de coñecemento do entorno, pois deste concello, importante, a nosa gran mensaxe é esa: informar, achegar e concienciar. Ese é o que quere Senda 21. Que o fai? Dunha maneira, por exemplo, eso sería o sábado ás 8 da tarde no edificio do Casino, e despois xa o domingo pola mañán ás 9, saldrán aí os que van en plan máis deportivo, facendo un roteiro de 25 km, pois pola contorna daqui de Noia. Será paisaxístico, será un pouco exixente para pasalo ben, pero os que lle guste darlle un pouco de caña ao corpo. E despois, ás 10:30 da mañán, saldrá daqui tamén, xusto diante do concello, saldrá unha andaina, pois un pouco en plan paseo, en plan relax, para ir ao mellor xa con rapaces máis pequenos, porque o que buscamos é ter un perfil amplio, desde rapaces a máis maiores. Por iso adaptamos dúas distancias. Se puxéramos só 25, sería moi exixente. Entonces facemos esas dúas distancias para acoller calquer tipo de perfil de persoa que queira vir.
Mario Álvarez, coordinadora en Santiago de Asotrame, agradeceu a colaboración de todas as entidades e desexou que iniciativas como estas sexan extensibles a máis concellos, porque chegar ás cidades é fácil, afirmou. Por iso iniciativas como esta teñen máis mérito aínda. Mario Álvarez destacou tamén os tres obxectivos que ten a Asotrame: o apoio á investigación, o apoio a familiares e doentes e o fomento da doazón de médula ósea. Os objetivos da Asotrame son tres. En primeiro lugar, apoio a proxectos de investigación, do cal cada ano facemos unha donación a algunha das causas que hai, sobre todo destinada a enfermedades hematolóxicas. O ano pasado estivemos presente en dúas donacións, unha acerca das novas terapias CAR-T e outra con unha nova tipo de terapia que vai revolucionar o mundo da hematoloxía, segundo nos din na unidade en Santiago, e outra é a un estudio que ten o doutor Bello ali no hospital. En segundo, outro objetivo que temos é o apoio a pacientes e familiares. Para iso, bueno, entre outras cousas, temos unha casa en Coruña destinada a xente que este ingresada, que pode ir ali, totalmente gratuita, que é de fora da cidade, que poida estar cómoda en un sitio familiar, con todas as comodidades. Tamén o que facemos, estamos nos hospitais visitando os pacientes, que moitos como eu, que fomos algunha vez paciente, botábamos de menos que alguén nos dixera cousas bonitas. Normalmente as plantas de hematoloxía son bastante tristes, como supoñeredes, porque, bueno, ali vense cousas moi malas, que alguén que pasou por ali ou que tivo un familiar ali e lle pode dicir: oye, eu pasei por isto, podes superar, mira que ben estou agora, é algo que a xente chama moita atención e estamos tendo moito éxito. Ademais, para facilitar o acceso á doazón de sangue, as unidades móviles de ADOS teñen previsto intensificar a súa presenza en concellos da comarca do Barbanza, Muros e Noia durante a campaña Lazos de Vida. Neste sentido, o concelleiro de Seguridade, Julio Bustelo, destacou o carácter xeneroso e solidario dos veciños e veciñas da comarca de Noia, que acadan tasas de doazón por riba da media galega. En concreto, na comarca de Noia rexistras unha tasa de 49 habitantes por cada milleiro, fronte aos 63 da Bisbarra do Barbanza. A mensaxe de participación á cidadanía en xeral, non só de Noia, sino dos concellos da contorna, un concello e unha comarca que se ten amosado solidaria en moitísimas ocasións. Acabamos de vir este sábado, non o pasado, da carreira en beneficio da Asociación Española contra o Cancro. Este mes de outubro vai haber tamén outro tipo de andaina organizada por outra entidade en beneficio de outra entidade social de aquí de Noia. En suma, unha comarca que tamén sempre destaca nas estadísticas de doazón por habitante, pois por enriba de outras zonas de Galicia, e polo tanto, pois si eso é así, o que queremos é seguir potenciando, que non decaia esa labor solidaria de todos os veciños e que se sumen a estas actividades dun fin de semana festivo. Dalia Cao, da Xunta Directiva Senda 21, lembrou a importancia de doar e compartir con aqueles que o precisan. Neste caso, que a nós nos implica, no, en Lazos de Vida, é a donación de médula ósea. Como tanto ADOS como Asotrame, bueno, reflexan nas súas redes sociais co hashtag doa sangue, doa vida, temos aquí o reflexo na persoa de Mario, que iso é así, e que é moi necesaria que nos concienciemos e nos sensibilicemos ante un factor que ningún estamos libre de que nos suceda, que queremos liberar o estigma de que poida ter os efectos secundarios, os que Mario facía relación, que che doía a espalda, que xía cosera, e que tamén queremos dicir que non é algo que te fagas doante de médula ósea, non leva implícito que sexas apto para doar. O que nos queremos transmitir é a necesidade de que ese banco de donantes pues, crezca, precisamente porque cantos máis doantes asa, máis porcentaxe de probabilidade temos de que sexas apto para algún dos afectados. O remate das rutas circulares en o Polideportivo Agustín Mourís terá lugar unha degustación de berberecho grazas á colaboración da Confraría de Noia.